Esta é a nova campaña da Deputación de Pontevedra. Ben nace co obxectivo de reactivar o turismo de proximidade e situar a provincia como un destino completamente seguro. Invitamos a todo o mundo a visitarnos e descubrir a nosa maravillosa natureza na costa e no interior da provincia de Pontevedra, os nosos bosques, ríos, praias, acantilados, marismas, a nosa extraordinaria paisaxe de mar e montaña, pero tamén o noso patrimonio, a nosa gastronomía, os nosos castros, castelos, a nosa cultura. Ela é a artista que pon o rostro a esta campaña. Coa súa música de fondo, esta cantante santiaguesa percorre a nosa provincia e mostra os diferentes recunchos da nosa terra. Para min é un placer, desde a miña voz en feminino, formar parte desta iniciativa e que agardamos que chegue ata os recantos máis escondidos do mundo e que se achegue toda a xente que faga falla aquí a Galicia. Xunto a este vídeo, a Deputación de Pontevedra ofertará nas súas redes sociais 13 propostas de escapadas. Ademais, a institución provincial levará a cabo un importante plan de promoción. A primeira fase será de verán, que irá dende o 13 de xullo ao 16 de agosto. A segunda, de outono, irá do 1 de setembro ao 13 de decembro. En ambos casos combinarás a promoción en diferentes medios de comunicación e a difusión nas redes sociais. Cun investimento de máis de 115.000 euros, o obxectivo da Deputación é chegar a case 12 millóns de persoas.